Me llamo Loli, nací aquí en Corme en el año 69 y vivo aquí aún. Son ama de casa, dediqueime a cuidar os fillos, porque o meu me tiña que traballar, lógicamente, e botaban meses fora, entonces a responsabilidade e todo caía encima de min, bastante duro, porque tens que encontrar moi sola en moitos momentos, porque non era de marchar unha semana, sino meses, e a responsabilidade de levar unha casa, levar os fillos, encontrabaste, pois eso, que se cada estaban enfermos xa tiñas que estar ti, que non hai máis apoio, porque ao mellor cando querías falar con ele estaba no mar e tardaba 15 días en poder falar. Entonces, considero que no traballo, eu traballei non como el, porque el traballa no mar, pero sí tanto como el. Levei unha casa e unha vida como a todo o mundo, además como hai que levala, como hai que levala cos traballos, quero dicir, non que a levala ni mellor nin peor, pero el no seu e eu no meu. Posiblemente, se pudera, sí que traballaría, creo que había outra independencia, pero a vida é así, e tocoume cuidar os fillos e estou contenta tamén.